Nós estamos sin agua quente. A muller ten que lavar a lousa en agua fría. Nós estamos sin duchar. Non pode ser así, por unha avería dun pedazo dunha línea que ten 500 ou 600 metros, que esteamos así todos os días sin luz. Xa oístes, sen auga para ducharse, sen auga quente para lavar a louza, é a problemática que viven os veciños do lugar da Silva en Teo. Mirade, porque onte quedaron sen luz ás 10:15 da mañá. Agora, afortunadamente, xa a teñen, pero pasaron moitas horas, dende logo pasando realmente mal. É verdade que o paso desta borrasca Herminia deixou moitos domicilios galegos en suministro eléctrico, pero é que estes veciños do lugar da Silva din que o seu problema xa ven de antes, e xa non só da borrasca, porque levan sufrindo cortes e moitos cortes ao día dende xa hai bastante tempo. Pero bueno, vivido nas últimas horas, viámoslo aquí en Conxo, Santiago de Compostela, por exemplo en Ames, tamén aí na aldea de Piñeiro, que estiveron moitísimas horas pois mirando para os conxeladores, sobre todo para a comida. E agora que pasa aquí en Teo, pois repítese, mirad, a luz veo hoxe ás 3 menos cuarto da tarde, dende as 10:15 da mañá de onte, 30 horas sen luz. E din os veciños que xa están fartos porque efectivamente é un problema recurrente. José Manuel, de feito, un dos veciños de aquí de Teo dinos que xa mercou un xerador. Claro, hai que mantelo, hai que mercalo e mantelo. Pero mirado que nos atopamos na casa de Maite. Maite ten a casa toda, pero toda que funciona con electricidade. Ten que saltar un valo porque nin sequera abre o portalón. E ollo, nin sequera se pode duchar, ten que ir á casa dos veciños. Maite. Mari Carmen. Carmen. Toni. Son só 4 dos nomes das moitas veciñas e veciños deste lugar da Silva en Lampai, no concello de Teo, que levades xa sufrindo, Maite, a falta de electricidade, de suministración. Sí, levamos xa 27 horas, desde onte ás 10 da mañá. No meu caso, pois sin poder ducharse, sin auga, sin poder facer de comer, varios cortes consecutivos. Sin luz non podemos entrar na vivenda, temos que saltar o muro para poder desbloquear os portales para poder acceder á casa. Tanto a auga como luz, vai todo por a electricidade. Chegamos a outra casa e atendan a esta historia porque ten unha parte humana importante. Un home que sen electricidade non pode oír. Hola. Ti oísme? Así sí, pero senón non. Claro. Carmen, Eloi, vostede necesita uns audífonos que os ten postos, pero Carmen están sen cargar por la falta de electricidade. Exactamente, xa leva así desde onte pola mañán. Entonces non oyen nada, pero nada. Se non me veran non oio. Que nos fai falta a corriente. É o que queremos para poder cargalos e ter oídos. Se non podo salir da casa porque non me oye nadie, nin eu oio. O conxelador, José Manuel, está aos topes. Bueno, está como se pode. No seu caso, grazas que ten un grupo electróxeno. Sí, pois se non isto estaría xa medio descongelado. É bastante caro, eso sí. Aparte de que é caro para compralo, é máis caro para mantelo, porque leva 20 litros de gasolina diarios. Unha serie de anos que empezou isto e dependemos dun solo tendido de electricidade que se divide en 3, pero resulta que estamos sempre quedando os mesmos sin corriente. José Manuel, o que teria que ser unha porta automática neste caso é que pechara a man. Hai que darlle a man porque non hai outra alternativa. Falta de suministración. Menos mal que é fácil de levar. Un caso máis que temos, pero outros aínda aquí na Silva en Lampai. Neste noso percorrido chegamos, Ana, a túa casa e o pozo é prácticamente como se non estivese. Non está porque desde onte ás 10:15 da mañá non o podo usar. Non é a primeira vez que pasa. Aquí botamos moitas veces que se vai a luz e botamos horas sin ela. Non se sabe nada, non que están traballando en eso e nada máis, pero por aquí non se ve nada. Cantas horas levamos? Non hai xente para que o arregle ou que eu non sei que pensan facer desto. Sofrimos, pero a menudo. Nadie entende realmente que é o que pasa. Que supuestamente, según comentarios, que se olvidaron de nós. Entón, é que é un cachondeo.